Pois agora que parece que ven a friaxe, o que máis presta é quentar o corpo, sabes con que? Con a boa comilona. Ai, que rico. E por riba se lle metemos un bo cocido e ainda quenta máis da conta, Abrimos tempada de cocido, abrimos tempada de grelos, de repolo, de galiña, de costela salgada, de carne, do que vos que irades meter yo cocido, uns garbanzos, non, dá igual. O que pasa que, claro, ben sabedes que as materias primas cada vez suben máis e hai que botar contas, porque non sei eu espiño se habrá que abrir un poquito o peto para comer na casa ese cocido. Tin, temos nova de última hora. Veña. Atención, que fomos allí ao mercado de Ourense a ver como estaban os ingredientes do cocido e ollo a mensaxe que nos trasladan. No que vai de ano non subiron case nada nin a carne nin a verdura, así que estamos nun momentazo espléndido para mercar todos os ingredientes e gozar cun bo cocido que ademais que a friaxe aínda presta máis. Atende de aí, imos comprobar se isto é así, se non soben os prezos e Hilda tráenos prezo a prezo todos os ingredientes dun bo cocido. Dali, vexo que estes aquí en primeira fila xa repolo, berza galega, naviza. Empezou xa a época de cocido. Sí, ahora xa, mira, con este frío que fai hoxe xa apetece, sí. E como andan os prezos respecto a meses anteriores? Bueno, máis ou menos, igual que o ano pasado. Iso repoliño, a 2,50, 4,35. Moi ben, apuntamos. Poñemos un quiliño de patatas. A canto vai o kilo este ano? A 1,50, 2,14. Xa temos os repolos, xa temos os patatas e agora vamos ver os garabanzos. Sí, mira, 400. Poñemos un pouquiño máis? Sí, veña, que vai ao medio, que non falte. As un con 86, 8,35. 8,35, creo que bastante ben. Moi ben, sí. Pódese comer, pódese comer. Vai empezar xa a facer os cocidos? Sí, claro, ahora que ven o frío, normal que o vamos a facer. Nós faémoslo aunque sea no verano. Petece o cocido ou aínda non? Home, malo está. Cachucha, lacón, chourizos, pedaciño de terneira, Que rico. falda ou xarrete, o que prefiera a familia. A mí gustame o cocido, como un plato de cocido con aquela carne chourizo e gustame o lacón. Maravilloso, para disfrutalo. E garbanciños, que non se nos olviden. Eso. Manel, de Carnicería Milucho, queríamos che preguntar, a xente se está animando ao cocido agora co frío? Digamos que o cocido empezou como quen di, nestes últimos fin de semana casi empezou a notarse un pouco, hasta fai pouco non se notou nada de nada. Nós temos a cachola que salámola nós, está 4,95 o kilo. Son 16,38, o sea, media cacheira, 8 euros. 4 rosiños de soá, isto me de pa 4 casi sería un cocido pa 8. Outros 8 euros. Rabiños de cerdo, non me habías dito. Vamos a poñer dous que chega ben, 2,19. 2 chorizos de carne, 2 chorizos de cebola, pa compartir. Veña. 5,23. Pa 4 eu recomendaría levar isto que aparte acabamos de chegar agora, que é un mini lacón listo para cocinar, que xa vende salado. Outros 12 euros. Moi ben de precio, non? Fátanos a costela de porco, que lle está moi ben. Hai xente que opta por a panceta salada. Sale máis barato coa costela ou coa panceta? Casi igual. 8,55. Sumamos 8,55. Temos agora a costela de ternera, sería como 800 gramos, 200 para cada un, e van que chuta que algúns ni na comen. 9,70. Sería 53,67. Subiríanos un chisquiño do que pasou en xaneiro. O único que subiu un pouco foi a tenreira, o resto está totalmente igual. Isto que si pa 4 igual é moito, non? Hombre, a ver, é un cocido contundente, iso é para comer unha comida e cenamos a noite ou deixámoslo po día seguinte que ainda nos vai quedar. Que sobre para que... Exactamente. A ver, Adolfo, Juan, que facedes axexando? Estamos a esperar a ver se nos dan o cocido. Ah, carambas, e non o dan sacado? No, bueno, hai que esperar un pouquiño, Que cousa, pero vai. Como se chama a cociñeira? Cristina. Pois vou falar con Cristina. Ai, miña nai, Cristina, non me equivocaba eu que estabas aquí, pero esta maravilla que estás facendo, que é? Este é un cocido da cañiza riquísimo, vamos. Que están agardando por aí fora, ansiosos, Están todos ansiosísimos. Que lle botaches, porque Botelle isto de todo, cheira... claro. Botelle, carne, touciño, cacheira. Mira, ten de especial o cocido da cañiza. Pois, de especial a cañiza é todo, pero o cocido é máis especial porque é da terra, a ver. É co frío que fai aquí na cañiza que non apetece sino un cocidiño. Bueno, e aquí temos o repolo. A carne está ben, pero vai acompañada sempre. O repoliño cas súas berzas, todo incluído. E ademais a min chiváronme por aí
que comer cocido, a parte do premio que é xa po corpiño, ten premio de verdade. Sí, cada comensal que veña a comer temos que rellenar e ten un premio dunha estancia nunha casa daqui do pobo. Hasta cando? Hasta o día 2 de novembro, toda a semana. Normalmente coincide sempre a última semana de novembro, de outubro, perdón, coincidindo con todos os santos. Ai, miña nai Cristina, a parte doce nunca falta. Non, home, por favor, aquí unha leche frita riquísima casera, o arroz con leite tamén casero, todo casero. Claro, hai que regalo cos viños daqui do pobo, porque, a ver, o cocido sin viño non mola. Despois o cafeciño cos seus licores. Que traballiño che dou facer? Cantas horas poideches botar ti facendo todo isto? Bueno, moitas. Levo, pois, desde as 7:30 da mañan aquí. A ver, rapaces, por fin, Home, non era sin tempo, xa... Deixa o bocado na boca. As oriñas xa faían falta empezar a comer algo, porque senón... No tempo xa apetece. Claro, cando foi a última vez que comechedes un cocido? Bueno, eu non hai moito. Cando? Por mira, onte. Bueno. Foi onte, domingo. E ainda así estabas ansioso. Comémolo aquí igualmente. Vos preguntar, vos sabedes que comendo isto podedes gañar unha noite de hotel? Non sabíades? Ai, non o sabíades? Isto ahora teño que volo cubrir e teño que vos dar de entradas nun sorteo dunha noite de hotel. A ver con quen vades, pillís, que vos conozco. Van xuntos, como dixeron antes. Xuntos! Isto porque eles están aquí, pero que veña participa. Sí, todos os que veñen participan. Eu teño que lle dar o ticket e eles participan. A disfrutar do cocido e da noite de hotel. Claro.